Pois efectivamente, amigas e amigos, moitas grazas por acompañarnos hoxe. Durante estes 3 anos e medio, o equipo de demolicións Feijó adicouse a destruir o tecido productivo, tamén, como decía Suso, na comarca da Coruña. Dende o BNG, durante estes 3 anos e medio, como tamén antes, durante todos os anos da nosa existencia, 30 anos xa, estivemos coas traballadoras e os traballadores peleando polos seus postos de traballo, peleando para que se mantiveran unas condicións dignas de emprego na nosa comarca e no noso país. Elevamos ao Parlamento Galego todos estos seres. Fixemos enfrentar a Beatriz Mato, a conselleira do paro, con todos estos seres. Os traballadores e as traballadoras de Mafeco, de Caramelo, de Mesa Trefilería, de Bunge, estiveron con nós no Parlamento e a conselleira escapou deles polos pasillos e negouse a dar a cara. Esa é a candidata do Partido Popular pola provincia da Coruña, a conselleira do paro, a principal responsable de que o goberno galego non asumira un papel de defensa do tecido industrial, de defensa de postos de traballo dignos, de defensa do que ten que ser o motor que sirva para sair desta crise con dignidade. Estos 3 anos e medio foron 3 anos e medio de abandono do goberno dos traballadores e traballadoras galegos. Pero en este momento temos na nosa man que eso mude, porque o 21 de outubro na vosa man, nos vosos votos, está a posibilidade de que se inicie unha nova, un novo traballo, unha nova forma de abordar as responsabilidades que un goberno ten que ter cos postos de traballo no seu país. O noso candidato, Francisco Jorquera, di que hai que poñer Galiza a producir. Que queremos decir con que hai que poñer Galiza a producir? Todos e todas sabemos que o principal problema do país en este momento é o paro. Que si non freamos esta destrucción do emprego, non vamos ser quen de sair con dignidade desta crise. E por eso nos queremos poñer o país a producir. Queremos que se cree emprego digno. A administración ten unha responsabilidade para crear emprego digno. Emprego de calidade no sector público. Non pode ser que o obxectivo do goberno sexa recortar postos de traballo nos servizos públicos. Non pode ser que o maior ere sexa o ere que se produce nos servizos públicos. Hai que crear emprego público. E o goberno ten que ter un compromiso coa creación do emprego público. Pero o goberno ten tamén unha responsabilidade na súa intervención para crear emprego digno nos sectores industriais. Non podemos seguir desmantelando a industria galega. Non podemos permitir, un goberno responsable non pode permitir que se sigan destruindo empregos de calidade, empregos que permiten ter unhas condicións de vida dignas ás familias galegas. E por iso nos creemos que temos que ter un goberno galego que lle plante cara, que tamén faga frente a estas políticas, a esta sumisión á política de Madrid. Nos creemos que se deben derrogar, que o goberno galego ten que facer forza para derrogar as reformas laborais do 2010 e do 2012, que ten que traballar dende os contratos públicos e tamén dende a inspección, e por eso reclamamos esa competencia, para que as condicións de traballo que se den na industria galega sexan condicións dignas, para que os cartos públicos da contratación pública sirva para crear condicións dignas e deixen de ser simplemente secuaces da precarización do emprego. Por eso, o día 21, todas e todos temos unha responsabilidade. Temos que pensar como queremos que sexa o noso país nos próximos anos. Temos que pensar como queremos que sexan as dinámicas do emprego nos próximos anos en Galiza. Que tipo de goberno precisa o noso país para parar esta destrucción do emprego, para parar este desmantelamento industrial? O BNG propón un goberno galego forte, que lle faga frente a estas políticas de recorte e precarización. O BNG propón un goberno nacionalista, un goberno que pense primeiro nos postos de traballo en Galiza, que pense primeiro na dignidade da vida das familias galegas. O BNG propón un goberno que lle faga frente ás políticas de Madrid, que non teña medo a enfrentarse, que non sexa sumiso a Madrid, tampouco que non sexa sumiso á Unión Europea. Necesitamos un goberno que nos defenda. É a presenza do BNG no goberno o que garantiza esas políticas novas, esas políticas que o país necesita.
Estamos, o Bénega está, coa clase traballadora. Demostrouno na rúa. Estivemos nas folgas. Estivemos nas manifestacións. Estivemos contestando a patronal nos seres. Estivemos reclamando do goberno unha posición de forza para defender os intereses dos traballadores. E agora queremos estar no goberno, porque sabemos que a única forma de pararlles os pés, a única forma de facerlles frente é que o BNG teña unha posición forte no próximo goberno galego. Por eso nos atrevemos a pedirvos a vosa confianza, nos atrevemos a pedirvos o voso voto, nos atrevemos, sabemos que só un voto ao BNG é un voto que garantice non só ese cambio de goberno que Galiza precisa, fundamentalmente ese cambio de políticas que a clase traballadora precisa. E para falar diso, ninguén mellor para falar da continua solidaridade do BNG coa clase traballadora galega, ninguén mellor que o noso portavoz nacional, Guillerme Vázquez. Xa vos deixo con él. Good morning, my friends. Thank you for estar aquí. My Taylor is not rich, está arruinado, ¿no? Eu, seguindo o consello do señor presidente, en algo habrá que facerlle caso, que nos di que aquí o importante é traballar para o inglés, ¿no? Efectivamente, debe ter contentos polo menos os ingleses, ¿no? Nun día no que volve outra vez a aparecer a mentira, ¿no? Señor Feijó, e xa me doi de decilo, leva montado no cabalo da mentira dende antes de chegar ao goberno e agora cando vamos a votar del. Mentiu do eólico a Pemes. Mentira tras mentira. Bueno, hoxe aparece denunciado en algún medio de comunicación que tamén nos minte sobre iso que el dá en chamar a solvencia de Galicia, ¿no? Que é unha cousa de Galicia, é moi chamativo eso da solvencia, ¿no? Tamén minte aí. Como cadra o déficit o señor Feijó? Facendo creatividade financeira. Traslada as débedas dun ano pa outro e acabou esa historia. Hoxe o Consello de Contas, nada sospeitoso de ser un organismo, en fin, vinculado ao pérfido Bloque Nacionalista Galego, dinos que polo menos, o señor Núñez Feijó derivou pagos de, por decirlo claramente, pagos do 2010 ao 2011 por 400 millóns de euros, ¿no? Bueno, é decir, que si nos afirmamos que Feijó é un auténtico trilero da política, eu creo que non lle faltamos o respeto a ninguén, ¿no? E claro, ese campeón da solvencia vai ti a saber o que ten agochado debaixo das alfombras, ¿no? Sabe Dios canto queda por desviar do 11 ao 12, do 12 ao 13, é decir, xa veremos con que conta se terá que atopar un goberno galego que o haberá o 21 de outubro alternativo a este bon señor, ¿no? E eu son dos que quixera falarvos, bueno, de multitud de cousas, e vou intentar falarvos de algunhas, ¿no? E aínda por riba intentando facer un esforzo, verdad, de síntese, que logo non o conseguirei, como sabedes, ¿no? Porque aquelo vou a ser breve e varias horas despois, pois efectivamente estamos dalle que te pego. Pero bueno, eu volvo a darvos as thank yous por estar efectivamente nun acto hoxe aquí co Bloque Nacionalista Galego, nun momento no que non somos perfectamente conscientes de que hai un intento descarado do poder de facer que a política non teña credibilidade na xente. Bueno, basicamente de que non teña credibilidade na xente a política alternativa, non? Eu teño vos que decir que estou farto de que falen de clase política. Eu, de logo, non pertenzo, ni os que estamos aquí pertencemos a eso. En lugar de falar do que hai que falar, que é da política de clase, o servicio, naturalmente, da banca e das grandes corporacións. É que xa está ben.
Se acaso se queren falar de clase política entendida como política de clase ou política centralista, hombre, falen ustedes do PP e do PSOE. Ah, no. É moito mellor introducir o virus, verdad, da incredulidade, sobre todo nas alternativas, para así manter esa mesma clase política que sei que é o problema que temos. E eu non vou a decir que non o sexa, porque o é. Bueno, polo tanto, thank you outra vez, ¿no? Nós estamos aquí e eu estou firmemente convencido de que votar BNG o 21 de outubro serve para cambiar o rumbo deste país, ese rumbo que eu non vou xa a describir, porque o sabemos todos e todas. Desde logo, o que a estas alturas non saiba que significa a política de Feijóo, a política do Partido Popular, da Troika ou da Emperatriz, nin o oculista lle resolve o problema. Eso necesita ir directamente a Santa Lucía. A Santa Lucía. Por lo tanto, sabemos, ¿no?, donde nos levamos e sabemos que hai que cambiar ese rumbo. Eu quero vos decir tamén o seguinte. Somos moitísimos máis galegos e galegas os as que, como BNG, estamos en conta dos recortes salvaxes do Partido Popular e antes, por certo, de Zapatero, que non se me vai a esquecer. Somos moitos máis galegos e galegas os que, como BNG, estamos fartos da política de saqueo do pobo para seguir cebando como porcos os banqueiros. E somos moitos máis os galegos e galegas que, como BNG, estamos por construir, como que no, claro que sí, unha Galiza onde poder vivir e traballar con dignidade. Eso querémolo os galegos e as galegas, consciente ou inconscientemente. E entón o que vos quero decir é, e se somos entón moitos máis os que, como BNG, queremos un cambio de rumbo, eu quero vos decir que Feijóo só pode gañar por dúas vías: pola incomparecencia nas urnas de aqueles que sí somos a maioría, dos que queremos avanzar por unha Galiza mellor, ou pola división do voto dos galegos e das galegas que sí levan a Galiza na cabeza e teñen o corazón na esquerda. Só pode gañar por incomparecencia ou pola división do voto ou por ambas cousas ao mesmo tempo. E, polo tanto, nós vos pedimos reflexión. Nós, cando estamos dicindo que hai que concentrar o voto nacionalista de esquerda no BNG, non o decimos porque sí. Nós sabemos perfectamente, como sabe o Partido Popular, que as eleccións de decididas, nada, diga que no diga. E, en segundo lugar, saben perfectamente, como sabemos nós, que a garantía única, e o digo así, de que Feijóo deixe Montepío o día 21 é o ascenso do Bloque Nacionalista Galego. Así vos lo decimos porque nós estamos seguros que é así, non? Polo tanto, eso explica tamén que anda preocupado o señor Feijóo polo BNG, non? Anda preocupado. Outro día leía unha declaración de Feijóo que decía que vía o BNG máis radical que nunca. Eu xa sei pa que o fai, non? E son estos espantallos, venga pa arriba, pa baixo, mira que radical é o Bloque, ui, que radical é. Bueno, pero a pregunta entón é, coa que está caendo sobre a xente, aquí que hai que ser? Pois mínimamente habrá que ser radical. E eu reivindico a radicalidade do BNG. Claro que sí, a radicalidade a favor de Galiza e do povo galego. E a radicalidade en contra da troika da Emperatriz Merkel, dos banqueiros e de toda esa política dese dúo Feijóo-Rajoy, que por moito que queiran separarse en eleccións, son xemelgos, pero xemelgos univitelinos. Es que os hai bivitelinos, pero son univitelinos. É dicir,
por moito que te hai. Entón, claro que sí. Pero tamén vos digo unha cousa. Unha cousa é ser radical, e eu reivindico a radicalidade do BNG, e outra é ser extremista, como Partido Popular. Son dúas cousas diferentes. Extremistas contra o idioma galego, extremistas, dende logo, na apoloxía do terrorismo contra as mulleres, dende logo, extremistas na uso das forzas de orde público para impedir as protestas sociais, como aconteceu por última vez recentemente en Ferrol. É unha cousa absolutamente diferente. Pero mirade, eu tamén vos quero confesar unha cousa. Eu tamén estou preocupado por Feijó, porque Feijó nos últimos tempos ten pesadelos co Bloque Nacionalista Galego. Eu decía onte, e hoxe o repito, que alucina como un coello con unha minidosis del SD. Feijó non ve un Bloque Nacionalista Galego, amigos e amigas, my friends. Feijó xa ve 2, 3, 4, 5, cada día ve máis bloques nacionalistas galegos. É absolutamente impresionante. Bloque nacionalista galego por aquí, bloque nacionalista galego por alá, ¿no? Bueno, entón, mira, para que Feijó efectivamente deixe de alucinar, ainda que eso xa o sei, acabará salindo dos ollos, en fin, cos ollos feitos chiribitas o día 21 de Montepío, BNG, pero se aí está a cousa, que deixe xa de alucinar. Este Feijó, que dende logo anda preguntándose polo mundo adiante, é inteligente este home. Dida, a ver, con quen se gobernará? Xa sabedes que Feijó plantea este bonito dilema, ou el ou o desastre. Eu teño dito hai tempo que é imposible, ese dilema é imposible, porque o desastre xa é, claro, ten que ser absolutamente outro. Pero anda inteligentemente espallando urbi e torbe, dice, a ver, con que BNG para arriba e para baixo, estas cosas que falla el. Claro, nós tamén lle podíamos preguntar a el, e vostede con que Partido Popular gobernará? Co de Esperanza Aguirre, co de Mayor Oreja, ou co Partido Popular de Castelao Bragaña? Eso tamén yo podemos preguntar a él. Te diría vos que nos explicara, ¿verdad? ¿Con qué? Bueno, polo tanto, amigas e amigos, my friends, hai que sacar a Feijó de Montepío por pura necesidade, por supervivencia vital. Pero eu tamén vos quero decir que non basta con eso. Eu xa sei que corre por todos os lados, hai que votalos, hai que votalos, dale que te pego con el, hai que votalos. Bueno, hai que votalos, pero hai que saber para que votalos, con B. Claro, porque non basta con eso, e polo tanto, nos decimos con claridade, hai que sacar a Feijó do goberno para facer un goberno alternativo, non para ser alternancia, para cambiar a política. E nos decimos, polo tanto, con toda claridade, que por nós, se de nós depende, o Partido Popular non gobernará Galiza. Pero coa mesma claridade tamén decimos que nós só participaremos nun goberno se é para cambiar as políticas. O autogoberno, dende logo, un goberno rebelde, porque é necesario telo rebelde frente aos recortazos do Partido Popular do Centro, nos xa estamos facendo nos concellos cando decidimos pagar a estes funcionarios queira, e funcionarias, por certo, queiran ou non Rajoy ou Feijó. E, dende logo, un goberno para apoiar políticamente o pobo galego. Pois sí, desde demandar unha tarifa eléctrica naturalmente para o noso país, para manter o traballo, non para defender unha empresa, para manter o traballo ou os produtores do leite ou, dende logo, para apoiar a lingua e a cultura deste país, etc., etc. Non sei se o podemos decir con máis claridade. Mira que o repetimos. Non sei se o podemos decir con máis claridade. O Bloque Nacionalista Galego non permitirá que goberne o Partido Popular. Pero o Bloque Nacionalista Galego non participará nun goberno modelo andaluz. É dicir, recortamos por imperativo legal. Non sei se temos que decir máis alto. E acabo, non?
anda o Partido Popular, e seguramente non lle falta razón, preocupado pola marca España, non? Mirade, nos o 21 de outubro temos que preocuparnos pola marca Galiza, non? Polo tanto, ánimo, votade BNG, gobernemos nos a nosa terra. Nada máis, moitas gracias.